Como un can danado nos camiños, o terror anda solto polo mundo. Semella un vento negro que pousase súas azas de corvo sobre a frente dos homes temerosos. Un xardín vernido en descampado paraliza os relós, perfora as forxas, e pon un veo de anguria nas palabras. Un grande telescopio nos vixía, como un ollo de cíclope, que sigue os nosos pasos e fítase no acougo o noso rumbo, dende todas as fiestras, dende todas as torres, dende todas as voces que nos falan. A noite é un micrófono impasível que escoita o latexar do noso peito, como un escuro espía que espreitase os nosos pensamentos máis segredos. Todo se troca en cousa inconfesável, detrás de cada esquina unha sospeita, unha duda detrás de cada sombra, e medo, medo, medo. Un pozo profundísimo de medo, espello de auga fría no que o terror se mira eternamente.